boas, míster. Antes de nada, parabéns, porque ao final un punto sempre é importante, puntuar é do mellor que pode pasar, pero un punto moi agridulce, sobre todo por todo o tema do xogo, onde na reta final o equipo empurrou ao máximo para poder sacar un resultado favorable. Cales son as túas sensacións tras o final do encontro? Boas tardes. Bueno, pois non moi boas sensacións. Eu creo que non xogamos ben, hai que ser crítico, nos faltou moitísima profundidade. É certo que os controlamos, viñeron bastante a defenderse aquí, non supimos, sobre todo con superioridade, 30 minutos na casa, o campo cheo, bueno, non lle dimos continuidade ao xogo, non fixemos moitas cousas ben, a verdade, en ofensivamente temos que mellorar, sobre todo a mobilidade, a ocasión, tivemos unha ocasión moi clara que hace logo un paradón ao porteiro, pero temos que xenerar moito máis. Apenas sacamos balón parado, eu creo que eles estiveron cómodos, defendendo con 10, aí metidos, bueno, perdendo tempo, pero fixeron ben. Nós temos que mellorar. Para sacar cousas positivas do encontro, que creo que hai bastantes, é que ao final pois xa está a plantilla prácticamente ben, si que é certo que o mellor un xogador ainda está un pouco tocado, pero facía tempo que non dispoñías casi do 100% da plantilla. Sí, bueno, a ver, teñamos varios xogadores tocados. Padín estaba con fiebre, onte estivo venres estivo mal, está pasando por un proceso gripal, logo Landeira tuvimos que cambiar no descanso porque estaba algo tocado, bueno, estamos a plantilla 100%, agora para a semana igual xa pode entrar Ángel, bueno, os necesitamos a todos, pero chegamos con toda a plantilla, pero é certo que durante a semana faltaron bastantes adestramentos, xogadores, porque está habendo molestias físicas, pero temos que recuperar todos. Hoxe foi un partido moi especial polo Día do Neno. Como son as túas sensacións novamente dentro do novo municipal cheo? Unha mágoa ver o campo así, dar as gracias a toda a afición, a xente que se acercou aquí, o falamos dentro, moito neno, moitos pais que era a primeira vez que veñen ao campo. Eu creo que esa sensación que temos todos de haber perdido unha oportunidade de enganchar ainda máis afición, bueno, temos que mellorar en ese aspecto, darlles gracias a todos a xente que veu, espero que o pasaran moi ben, que sigan viñendo porque hai días que xogamos mellor. Xa para rematar, seguinte jornada fora da casa, un encontro bastante complicado, sei que ainda falta unha semana, pero como ves o próximo encontro? Bueno, unha salida difícil, un viaxe longo, ir a Lugo, campo de un sintético moi rápido, estes pelaos, bueno, xogadores moi xóvenes, todos sub-23, creo que está sendo unha das sensacións da Liga, que os equipos están mirando moito para eles, porque hai 4 ou 5 xogadores que están destacando moito. Bueno, prepararemos o mellor posible a semana e temos que ir a Liga a ganar. Moitas gracias. A vos.